Coa chegada de setembro toca volver a rutinas e os primeiros en facelo son os alumnos e alumnas das escolas infantís de toda Galicia, que hoxe comezaron as súas clases cunha xornada de portas abertas. Hoxe realmente é un día onde o que temos as portas abertas para que todo o mundo coñeza a escola. Hai moitos nenos que empezan novos, casi 60 nenos son novos. Bueno, pois a xente lle gusta traer aos avós, as familias, veñen veciños, e un pouco ter a portas abertas para a comunidade. Mañán é cando realmente empezamos o período de adaptación e cando de verdad comeza o duro. Os pais encantados con esta volta á Guarde, algún incluso a agardaba como a chegada dos Reis Magos. Pois moi ben, esperando a volta ao cole desde o seguinte día de empezar as vacacións. O sea, eu pensaba que cando me dicían, bueno, ti cando vais a ser pai, o día máis feliz vai ser o día de Reis, a noite de Reis. No, a volta ao cole, sin duda. A volta ao cole, o día máis feliz de ser pai. Mi hijo, concretamente, está feliz. Estuvo un mes en agosto aquí fuera y era cole no. Y pasaba por aquí cerca y era el cole de Estrella. Estrella, Estrella, Estrella. Y hoy llegó feliz. Ya veo a los compañeros, a su profe, todos los juguetes por aquí, así da gusto. Bueno, bien, a ver, estamos intentando a ver si se adaptan bien los peques y empezamos otra vez un poquito las rutinas del año y a ver cómo va, supongo que perfectamente como el año pasado. Pues la verdad que bastante bien, yo ya estaba deseando que empezara el cole y él también. Se lo está pasando pipa y yo creo que está deseando que empiece. La verdad, muy contentos de volver este año otra vez a la Galiña Azul. Xa que as rutinas e horarios son necesarios despois de pasar 1 ou 2 meses desfrutando do tempo libre e do verano. Sí, estamos contentos igual, en casa, lo que pasa que hay que trabajar y hay que estudiar, con lo cual el niño tiene que venir también a pasárselo bien. Sí, hombre, se agradece porque al final pues nosotros todos vivimos en una rutina, entonces pues oye, que los peques vayan cogiendo poco a poco rutina, pues es bueno. Sí, sobre todo polo tema do sono. Este rapaz que temos nos durme fatal, claro, levántase máis tarde porque acóstase máis tarde, é moi difícil que quede dormido ás 9 da noite, entón, pois claro. Sí, nos necesitamos a rutina, él también. Sí, yo creo que sí, el mes de vacaciones estuvo muy bien, lo disfrutamos juntos y ahora la verdad que todos los dos necesitamos la rutina. Yo empiezo a trabajar, él empieza el cole y volvemos a lo de siempre. Unha escola infantil, esta que visitaron nesta xornada o alcalde e a Concelleira de Educación, que é a máis grande de Galicia, a da Parda, conta con 120 alumnos e 23 profesoras. E estamos comprobando que, bueno, pues que se empeza, hoxe é un día de portas abertas para que os pais conozan onde van a estar os seus nenos moitas horas e conozcan tamén o personal durante todo o día, están para eso e, pois nada máis, nos a cumplir a nosa función e agradecer o traballo que fai todo o personal desta escola infantil, que, bueno, é unha das 5 escolas infantiles que hai na cidade, non? Unha escola que realizou os seus traballos no verán e que tamén conta con algunha que outra reivindicación. Pero sí, este ano, por exemplo, pintamos a escola en verán, que esa foi tamén un logro, que facía falta. Vamos conseguindo cousas, pouco a pouco. Ahora a ver se conseguimos sombra para o patio, que este patio en verán dá moitísimo calor co cemento no chan, pero bueno, sí que se conseguen cousiñas. Estamos moi agradecidos. O Concello de Pontevedra oferta máis de 400 prazas en escolas infantís da cidade públicas, un número insuficiente, xa que outras tantas familias quedan en lista de agarda e teñen que buscar outras alternativas. Pero tamén é certo que hai zonas no rural onde as plazas son excesivas, se fixeron algunhas que están vacías e, bueno, pues pasa un pouco como os polígonos industriais, se fan polígonos industriais tan vacíos e outros que non. Habrá que planificar un pouco mellor onde é necesario facer investimentos e onde pois hai que manter os investimentos existentes, intentar mantelos, pero que non depende. No caso de Pontevedra é obvio que eu creo que aínda duplicando as guarderías públicas non cubriríamos a demanda. A partir de mañá comezarán oficialmente o período de adaptación, un período que agardamos esa levadeiro e positivo tanto para os peques como para as súas familias e profes. Así que a todos, feliz inicio de curso.